Impactante e emotiva. Así foi a clausura das actividades celebradas no IES da Pobra con motivo da Semana contra a Violencia. Ante a sorpresa do resto dos estudantes, un grupo de alumnas e mestras fóronse deitando no patio, cada unha cun cartel con nome, idade e data de asasinato das vítimas. Ao remate, todos os participantes gardaron un minuto de silencio. Este colofón desta semana pretende, pois, eso, visualizar con uns cartéis que non sei se María ensinou cada un das vítimas con nombre, con idade, con a data na que desgraciadamente pois tivo lugar o seu asesinato e un pouco, bueno, de onde eran. Bueno, como un pequeno grande área para poder, pois, polo menos dar visibilidade. Con esta actuación ponse o punto e final a unha semana chea de actividades, como a formación dun lazo humano ou a creación dun mural conmemorativo. Ademais destes actos, para chamar a atención e visibilizar a problemática da violencia, desenvolvéronse actividades para a reflexión e o debate sobre a presenza da desigualdade na nosa sociedade. De toda a semana houve unha serie o club de vídeo do instituto, pois ofreceuse voluntario pois para entrevistar a alumnado, a profesorado que quixera, para dar reflexións, opinións sobre a situación de España neste ámbito. A campaña contra a violencia non rematará aquí. No patio do centro permanecerán durante todo o curso este mapa coa localización xeográfica de cada un dos crimes e este panel no que se poñerá nome á estatística das futuras vítimas. Agardemos que permaneza en branco durante moito tempo.